Colocamos pés, colocamos hombros atrás, como si unha goma nos tirara da coroa, estiramos, estiramos arriba, pechamos ollos, e imos a sentir como unhas raíces comezan a medrar desde as plantas dos nosos pés e comezan a introducirse na terra, pouco a pouco, suaveciño, acompañadas da nosa respiración. Inhalo, E ao exalar, as raíces van cada vez máis adentro, cada vez máis adentro. Inhalo, exhalo. E as raíces chegan ao centro mesmo da nai terra, ao núcleo do planeta. E aí se quedan sostidas ben fortes. E sentimos como as plantas dos pés están moi ben, moi ben apoiadas no chan e nos sosteñen de maneira moi forte ahora engalo, elevo brazos, como se si foran as polas dunha árbore cara ao sol, estiro, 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 recollo toda esa luz do sol, me estiro, me estiro, me estiro, e me sinto moi conectada cos a terra e coas más ao sol, fago dúas respiracións, E sentíndonos xa preparadas no aquí e no agora para comezar, vamos baixando as mans como se o sol estivera no medio das nosas mans e nos vamos enchendo da luz do sol todo o corpo. Moi ben. E xa estamos no aquí e no agora para comezar a práctica.